Reforzo da oferta formativa en Ribeira para os maiores. O cuarto ciclo da USC no municipio engade 2 seminarios. Nun afondarase no cinema e no segundo no patrimonio da Idade Media. Ribeira converteuse en sede fixa do cuarto ciclo da Universidade de Santiago de Compostela no 2020. En estes últimos tempos, esta formación dirixida a maiores de 50 anos asentouse no municipio. Mais alumnos fórmanse nel e hoxe anunciouse que o cuarto ciclo impartirá este cuatrimestre 2 novos seminarios no Centro Cultural Lustres Rivas. Seminarios, neste caso, o primeiro sobre cinema, con un obradoiro de ficción audiovisual para maiores e creatividade, que se vai a levar a cabo entre o 10 e o 17 de novembro. Vai a ser impartido por Manuel Gómez Santos e Juan Salvador Outeiral. E vamos a ter tamén outro seminario sobre Idade Media, con os primeiros castelos de Galicia, a chegada do románico, que se impartirán o 15, 18 e 19 de decembro e serán impartidos por Victoriano Nodar Fernández. E sinala que con estas propostas dase un plus a toda a ensinanza que se impartirá en Ribeira enmarcada no cuarto ciclo da USC. Non só contamos con alumnado de Ribeira, senón que temos, aínda que pouquiños, algún outro asistente que ven de outros concellos da comarca, e, polo tanto, para nós é un prazer seguir ampliando este proxecto formativo, seguir da man da USC, que é un referente, como non, no que é a educación pública, e, por suposto, convidar a todos aqueles que teñan tempo, que teñan ganas de aprender, que teñan ganas de seguir formándose, a seguir facendo da man da USC e deste cuarto ciclo. Tamén me gustaría comentar que, ademais destes 2 seminarios, como digo, vamos a ser somos capaces de traer un terceiro, no que se afondaría nunha materia que está a protagonizar a actualidade, a intelixencia artificial. A directora do cuarto ciclo, Esther Olveira, agradeceu a implicación do Concello e de todas as persoas que apostan por seguir formándose. A través do seu interese, da súa participación, que o programa siga adiante, siga medrando e que cada vez poidamos contar con máis persoas que se van acercando. Como ben se nos dicía, agora temos a matrícula aberta para 2 seminarios. Eu convido a todas as persoas, independentemente que estén matriculadas no cuarto ciclo, a que se acerquen, porque ábrenos perspectivas e a veces o que é descoñecido resulta ser moi cercano e resulta ser de interese. Desde esa perspectiva, animar a todos a que sigan sendo axentes activos da sociedade civil. Os 2 seminarios desenvolveranse no Lustres Rivas en horario de 10 a 12 da mañá e as persoas interesadas xa poden matricularse. Hai 2 xeitos de facelo. A través da publicidade que tendes, pode facelo o usuario directamente se o desexa, ou se non pode chamar ao cuarto ciclo, o número de teléfono que temos que está inscrito, é o 881 81 45 88, e dese xeito xa se matricula. Ten as 2 posibilidades de facelo el a través da plataforma ou de matrícula presencial, telefónica neste caso. Onde tamén se pode consultar o prezo da matrícula. Hai 50 prazas disponibles para cada seminario con posibilidade de ampliación se hai máis interesados.